A Praza de Santa María encheuse de actividades co Festicán, o primeiro festival benéfico polos animais da protectora. O obxectivo, recadar fondos. Tenemos desde gorras, mochilas, camisetas, eh, bueno, bolsas para as cacas dos perros e bueno, bisutería, collares, pulseras, anillos. E lanzar con ilusión unha mensaxe de concienciación en especial entre os máis pequenos. Sempre os eventos tienen un fondo que é es emitir un mensaje que la protectora existe e que isto é es un problema social. Xente como noa axudan a darlles un novo fogar e o caso de Sasha. Nunca le voy a abandonar. El teno claro, pero a realidad é que moitos cans como Sasha acaban aquí. Nos últimos 4 meses chegaron 70 estas instalacións da protectora pensadas para 300 e que na actualidade ocupan preto de 400 animais. De lo que va de, de año Habremos recogido 500 animales, é unha barbaridade. E o peor está por chegar, nos meses de verán aumentan os abandonos. A lo mejor nos damos cuenta que nos tenemos que ir de vacaciones, senón se nos ocurre outra cosa que abandonar, cando creo que afortunadamente hoxe hai residencias caninas que lo están haciendo francamente bien e donde podemos dejar a nuestro animal con todas as garantías. Cifras que con eventos como a este, desde a protectora, pretenden reducir. Ao longo da tarde houve contacontos, actuacións musicais, danza e moita maxia. Todo para conseguir que casos como o de Sasha teñan máis finais felices.